Impulso e suxeición. Iso que permiten os bastóns na práctica da marcha nórdica. A marcha nórdica é caminar de unha maneira de tú maneira natural e agregar unhos bastóns a esa maneira natural de caminar. O objetivo principal é todo o corpo e facer trabajar a maior cantidad de músculos posibles. A Asociación Somos Unidos por el Cáncer achegou esta disciplina deportiva ás 40 persoas que quixeron coñecer un pouco máis os seus beneficios. Comentar tú resistencia cardiovascular, principalmente que é unha actividad sencilla, que simplemente salgo a andar e la podo practicar prácticamente a diario, só teño que coger bastones e salir, entonces eso hace que a gente pues, lo haga bastante días seguidos a la semana e a raíz de aí pues, empieza a ganar beneficios físicos de fortalecimiento muscular, resistencia cardiovascular. Unhas características que tamén resaltaron dende a entidade lucense. Un deporte moi desconocido, e, sin embargo, eh, pode ter moitos beneficios para pacientes con cáncer, eh pacientes con linfedema, eh no ámbito sanitario en general, pero claro, o que nos ataña nós basicamente pois é a patología do cáncer e creemos que que vai a ser moi beneficioso. A Institución Provincial amosou o seu apoio á asociación É un privilegio poder contar con este tipo de aso asociacións que, ao final, pois, están fomentando pois, tanto a saúde mental e física pois, como o deporte, como o benestar das persoas que é o que nos interesa dentro da Deputación. Tra a clase teórica, os participantes saíron aos xardíns da Deputación de Lugo para poñer en práctica os novos coñecementos e todos estaban de acordo no mesmo. Penso que é unha actividade moi saludable, que non coñezo, quería coñecer e a través do Club Verso Libre é unha das múltiples actividades que se podían facer. E a parte de iso, colaboramos con a asociación de Somos, que sempre é sempre unha gran cousa. Porque me gusta camiñar e por axudar un pouco a asociación. O sea que hai que motivar a xente a que faga estas cousas e dar gracias a xente que nos ven a enseñar que merece a pena. Teño problemas de salud, de febromialxia, ahora mismo estou de baixa laboral, teño problemas de muñeca, eh, bueno, preguntei e dixeronme que non teña ningún problema, que ao revés, que me iba a favorecer para recuperar eh, todo isto, entón foi polo que me decidín a, a vir. Unha nova forma de facer deporte que gustou e moito aos participantes.